O meu primer contacto ca cestería eu non son consciente, non, de onde xurxe todo isto, pero eu recordo de pequena, o meu avó facía cestos, xa daquela ca palla de trigo, iba tamén como cosendo en espiral con tireta de vimio, de feito teño o cesto de meu avó e a ferramenta que utilizaba, pois aprendín a facer macrame, ganchillo, eu non podía estar quieta cas maus, non? Era como todo o rato estar traballando, bueno, eu quería facer belas artes, non puiden facer belas artes, acabei facendo bioloxía, que non me arrepinto, pero creo que sí que estaba na miña forma de ser, a curiosidade, todo eso, é como que eu sempre necesitaba estar como argallando. Estaba namorado dunha rapaza que vivía aquí en Monterroso, e a granxa estaba alugada, e, bueno, iba a acabarse o contrato de arrendamento, e gustaba vivir aquí, ela vivía aquí, e pareceume, pois unha aventura, non? Porque non probar, pois a facerme granxeira sen ter nin idea, non? Pero, bueno, penso que a veces o amor é o que move montañas, e era, pois, a miña única o meu único obxectivo, non? Então, a verdade é que cando empecéi, o sea, tive unha semana antes, estive cos anteriores, coa xente que estaba traballando aquí, para que me, bueno, pois saber como se chamaban as vacas, como se encendían os tractores, así certas cousas, non? Empecé, pois, a pensar, pois, en visualizar, en ver isto por moito máis bonito, como está agora, non? E que isto queda moito por facer, que tamén é algo interesante, non? E entón, bueno, pois foi unha lección de vida, de que as cousas non son tan fáciles, pero que son moito máis interesantes así. Desde pequeniña, porque, a ver, somos 7 irmáns, pero eu son a máis nova. Cando se deixou de usar o barro, porque antes o barro aquí había menos 3 casas, todo o mundo traballaba no barro, porque se vendía, consumíase, eran peces necesarias, non estaba o plástico no mercado ni nada disso. Entonces, claro, pois meu pai fixose cacharreiro, porque seu pai tamén era cacharreiro. Entonces, bueno, pois aí houve ese parón que quedou solamente o señor Manuel do María, que era outro cacharreiro. Eu sempre digo que foi a conexión de que eu estuvera aquí, porque meu pai si o deixou durante 14 anos. E el era unha persona moi cabezona, así, non? Dicía, non, isto é o que fixen toda a vida e eu vou facer unha fornada ao ano, aunque non a ve. Meu pai, despois, cando deixou a granxa o irmão meu, pois encontrouse que non tiña que facer, estaba ben, entonces dixe a miña mãe, oye, vamos volver a empezar a facer cacharros, porque tiña xente, non? O sea, xunto do Manuel e tal. E nós estamos un pouco ocupados, estamos un pouco entretenidos e tal. E volveron a empezar. E aí eu, bueno, estuve 3 anos en Barcelona, que pasei bastante mal nunha fábrica que, bueno, entonces, aos 3 anos, pois, eu decidí que eu non quería por a miña vida, e viñeme aquí, encontrei a meu pai outra vez traballando, Eu ahora creo que eso, defínome máis como creadora textil, incluso eso, investigadora, pois tamén de novos materiais e de aplicar todo ese coñecemento de técnicas que eu aprendín a diferentes materiais. Eu disfruto sobre todo porque para mí o acto de tecer, non? De estar concentrada. Estou traballando, vou tecendo, e as mãos van solas, xa casi como algo, pois non sei se chamarlo como casi estar meditando, non? Porque ao final a cabeza está noutro sitio. A cestería é ao final un oficio que, bueno, cando eu empecé non estaba moi recoñecido porque era como un dos oficios peor vistos. O que quero é como poñer en valor o oficio da cestería, non? Creo que ten moito recorrido, moito futuro, e o que estou intentando tamén como meu traballo demostrar pois as novas xeracións de que aprendendo un oficio
pódese traballar desde o local, o global e para todo o mundo. O traballo, sí, hombre, é bastante creativo, non? Porque sí que podes facer, e ademais é moi identificativo, a pesar de que todos facemos olas, se vamos a facer a peza tradicional, bueno, pois meu pai facía olas, o Nicanor facía olas, todos os cacharreiros, pero identificaban a súa ola, aunque estuveran todas xuntas, porque un traballo feito a mão sempre deixa a súa impronta, non? Son todas olas, pero cada ola ten unha barriga diferente, unhas bocas diferentes, o sea, e está a mão aí, a mão toda, non? Pois a ver, vai cambiando, non? Porque os primeiros anos estiven dedicada única exclusivamente á granxa e entón eran uns días que nunca sabías o que iba a pasar. Levantaría pola mañá e non sabías si as vacas iban a gastar, si se escaparían, o sea, tes un mogollón de factores. Afortunadamente esa etapa, pois teño 3 empregados fantásticos que levan moitos anos conmigo, Alfonso, Alberto e Alicia, porque este traballo require moitísimas horas, moita dedicación, e entón o que é o tema da granxa pois está como moi estruturado e bueno, pois pasan moi poucas cousas, non? Afortunadamente aquí non, nesta comarca, pero tamén somos a comarca da Ulloa, penso que somos un referente en moitas cousas e non temos ese vacío rural, non? Pero sí que noutros sitios, por suposto, que existe, non? E aquí non, pero un pouco tamén pola xente, polas persoas que levamos moitos anos aquí na comarca, que ao final vas atraendo a xente, e é máis fácil, non? Pero é moito por facer, moitísimo por facer no rural. Sinto-me moi afortunada a nivel personal de todas as cousas e a xente que se veu a vivir aquí a comarca. Sola non, tampouco me sentín sola no traballo, sabes? Porque eu sempre digo, o traballo sí que me sentín a veces moi, o sea, porque houve unha temporada que eu traballei bastante, desplacei a feiras e todo eso, entón ese momento sí que era, bueno, foi o máis duro para mí, que era coller, cargar a furgoneta para a feira, non sei, eso sí que esa temporada sí que era un pouco estresante, pero despois non, vou xa moi pequeniño, pero facemos piñas, sobre todo por barrios, non sei que o barrio da Veiga, que é este. Cando eu viñen a vivir aquí á aldea, como decían os meus amigos, me decían, pero ti estás tola, vaste a aburrir, que vas a facer ali ti sola, tal, e bueno, eu ao final digo, madre mía, non me chegan as horas do día para todo o que teño que facer, non teño esa sensación. O que sí que pasa é que moitas veces tamén temos como rural idealizado, a verdade é que hai épocas do ano, claro, no verao está moi genial, pero o inverno, por exemplo, é moi duro. Logo máis tamén, a parte do clima e o vacío rural, pois moitas veces é que, claro, porque ahora teño xente tamén traballando no taller, antes a veces non tiña en épocas xente, e a verdade que a soedade, eu si quería ver xente, tiña que coller o coche e ir a tomar un café a algún sitio para ver. O sea que ao final hai como esas dúas vertentes, non? Que eu ás veces estou genial, pero outras veces necesito tamén como ese calor humano que a veces nas aldeas non se atopa. Esas peces que teñen aí estaban expostas na Diputación. E eu fui ao San Froilán e pasei por ali e vinas e dixo, que hai aquí? Entonces, dixo, pues isto é increíble, non me podía creer ver tantas peces de buixe xuntas. Isto non o podo deixar escapar, porque estas peces así xuntas eu non as volvo a ver, seguramente nunca máis e tal. Entonces, que non allá. E compreinas, fixeno, claro, que dixen, non me a poder creer, non necesitaba para traer as peces esas, non?
porque, bueno, era unha ocasión que me parecía que nunca máis a iba a ter, né? Entonces, hai que tirar para allá. Foi unha decisión tamén como moi dura, non? De estar na universidade investigando. Eu, a medida tamén que estaba na universidade, empecé a formarme no Centro de Artesanía e Diseño de Lugo. Estaba como compaxinando as dúas formacións, non? E chegou un momento que tuve que decidir, e iso me costou decir que fago ca miña vida, non? Con 30 anos é como todo o que fixen para que, por onde tiro, non? Sigo por este camiño, vou por outro, o sea, foi como... E ao final dixen, veña, vou seguir polo que creo que eu vou a estar máis feliz, que foi montar o meu taller de cestería. A vida vaiche poñendo, o vai recoñecendo pois todo o traballo anterior, o sea que non é así. Unha experiencia maravillosa. Eu fixera aquí un festival no Monte Rosón, e entón, pois, ese día, pois, viñeron, pois, David Salvado, Braulio Vilariño, Adrián, bueno, un montón de xente que vivimos aquí na comarca, que somos queer, e querían facer un festival, non? Que entón, de repente, chegaron, e, hostia, por que non facemos o... Chamábase Agrogueis, en principio, os 2 primeiros anos, non? Podíamos facer aquí o festival, non? E iso foi en xuño, cando se plantexou, e fixose en agosto, a finales de agosto. E foi increíble, o sea, como sin ter pues, nin idea de como, pero tampouco tiña nin idea de como de levar unha granxa, de facer un montón de cosas que fixen na miña vida, e ao final pois aprendes, creo que o ímpetu, a ilusión, as ganas que podes ter de facer as cousas, o que te axuda pois a sair adiante, non? E despois tamén estábamos todos como moi en contra pois do capitalismo, de todo este tipo de historias onde hai un mercantilismo feroz, que tes que pagar por todo. Eu teño recordo de subir a miña habitación, claro, porque isto era un pouco pues, os camerinos, un pouco todas as historias, non? E un momento que subí dende a ventana, ver todo isto cheo, sabes, de gays, lesbianas, todo tipo de xente maravillosa, non? Teño ese recordo, non? De chorar como de emoción, como dicir, guau, que podo morrer ahora mismo. Toma uno. Estou as vacas da Ulloa, con unha cooperativa con Ana da Cernada, que é o futuro do rural, son as novas ruralidades. Entón, pois, fixemos unha fábrica onde envasamos leite, facemos iogures, facemos o noso reparto, temos o retorno de botellas. E depois tamén estou en Cosmética Mulloa, que foi un pouco pois darlle realmente o valor engadido ao leite, pasar pois de unha cousa pois tan como leite líquido, non? A facer cremas que como un Maruxa 3.0, non? De alguna maneira. Cara onde imos? Pois a verdade é que é a primeira vez na miña vida, porque cando me viñen a vivir para aquí, sabía que quería acabar os meus días aquí. Teño a miña parcela de pedra aquí no cementerio en Cumbraos, e sempre pensei un montón de proxectos e cousas, e estamos en un momento que teño ganas de chorar, non sabe, porque me emociono moito con isto, porque parece unha injusticia, que o tema de que nos queren pues poñer unha macrocelulosa, altri non, por isto levo a camiseta. Realmente unha comarca como a comarca da Ulloa, ¿no? Que pues somos un referente, ¿no? Pues a nivel nacional de temas de ecoloxía, de diversidade sexual, de non ser unha España vaciada, non? De un montón de cousas, que nos queran pois plantar isto tan incongruente, non? Implicaría pois ter que pechar pois Ulloa, porque a nosa cooperativa de Chusa Carmela está a 3 kilómetros de onde queren montar a macrocelulosa. Entón, o sea, somos ecolóxicas, non tería ningún tipo de sentido, non?
Si, os proxectos futuros eu ás veces tampouco os penso, o sea, sei o que podo facer con o meu traballo, pero que a veces soa o teléfono e dinche: "Oye, queremos facer isto, queres?". O sea, claro, algo que eu ni tan siquiera houbese imaginado, pois pode pasar. Eso é o que che motiva día a día, o que che dá ganas de continuar, de seguir investigando. Eu creo que logo tamén a facilidade que teño é que é como poder atopar sempre xente, non? Que sei que cando hai épocas de produción ou que temos que facer proxectos grandes, é como que teño, non? Ese equipo humano para facer o camiño e o acompañamento. Eu o que sí que creo que eso, que temos que seguir como mantendo esa capacidade de soñar. Estou agora como cumprindo esos sonos de poder participar en bienales de arte, moverme con galerías, pois igual outro sono como para que non se perda este oficio, como montar, pois non sei, unha especie de escola de cestería, ou encantaríame tamén seguir formando xente nova, non sei de que maneira, se no meu taller ou noutros centros, non sei, o sea que igual son como pequenas ilusións ou pequenos sonos bueno, que eu creo que cumpliránse. Adapteino según a demanda. O sea, eu, por exemplo, fago a peza tradicional e supono ter aí, o sea, quero dicir, sempre o tuve presente. Pero despois hai cargas puntuales, non? Pois que te veñen para un bautizo facer peciñas. Eso é o peor de todo o traballo, porque claro, tens que facer, pois, 50 pezas iguales, un oficio ten a súa parte bonita, pero despois hai que sacarlle rentabilidade, non? Porque hai que pagar a seguridade social, todo eso, non? Entonces tens que ser consciente de eso, entonces pago, será? É moi duro, non hai unha varita máxica. Eu creo que o consello é tes que atopar como o lugar, ou o sitio, ou a actividade que che faga feliz. O sea, eu cando estaba tecendo, podíase caer o mundo, pero era feliz tecendo ou facendo cousas. O sea, ese era como o meu descanso mental, non? Logo sempre, que eso sempre o conto, hai que estar como moi ben apoiado tamén en varias patas. Unha silla ten 4, pero sempre me apoio, si podo, en 5, porque si falla unha, non me caigo, o sea, sigo aí. Hai que ter moita paciencia. E despois, a veces hai que caer fondo, o sea, porque a min gusta, pero tamén son moi melodramática. Entón, no momento, socorro, pois cando me mataron as vacas, non é? E tes como que ter pois o mellor 15 días ou unha pequena tempada de estar baixa, porque hai que permitirse caer e chorar e estar, pero vamos, un pouco a perseverancia e non deixarte caer, non decir, pois veña, pois, ostra, pois tamén foi unha lección, pois mira, non é fácil, non é fácil, a primeira é máis difícil, pero como a túa primeira ruptura amorosa, que parece que non hai un futuro, que se acabou o mundo, despois, Dios mío, que quedan. Penso que vai ser Clara, que é unha rapaciña de aquí, pero é igual, o sea, que seña quen queira, o sea, que seña alguén que lle guste, que eu sempre lle digo, Clara tamén fixo especialidade na escola, entón xa sabe un pouquinho, e despois sí que ven aquí, eu digo, e ven cando queiras, porque se queres traballar as pezas tradicionales ou, bueno, pues está vindo os sábados así unhas horiñas para traballar ao meu lado, facendo pezas tradicionales. E, bueno, é a única maneira que teño de axudar e desde logo que eu vou axudar porque poida. O rural é vanguarda.